Enchantada, en Xoán 23, número 8. Manident Saúde Oral. Doutor Manuel Xesús López García, médico dentista. E doutor David Fernández Fernández, ortodoncista. Últimas tecnologías e equipamiento de vanguarda. Todas las especialidades odontológicas. Precios muy competitivos. Manident, a tu clínica de confianza. A Casa da Xuventude de Chantada pechou as xornadas micolóxicas deste ano con esta completa mostra de cogomelos. Trátase dos exemplares recollidos a semana pasada por o grupo de alumnos xunto co experto Jesús Ortega nos montes do municipio. Ao tratarse de cogomelos, a mostra prolongouse durante dúas xornadas, dado o progresivo deterioro destas chamativas setas. Entre eles atopamos exemplos de diversos xéneros, comestibles e non comestibles, que espertaron o interese dos veciños, cada vez máis interesados por esta paixoante mundo. Co avance do outono vaise rematando unha tempada bastante productiva neste eido, tanto no senso gastronómico como no da aprendizaxe. Por outra banda, continúa aínda aberta tamén na Casa da Xuventude a mostra fotográfica sobre os cogomelos na comarca de Chantada, cuxa autora é Pilar Seijas, amante da fotografía e das saídas ao monte, na procura de paisaxes e pequenos tesouros da natureza.